O Pleno Rianxeiro deu luz verde a unha nova ordenanza municipal na que o Goberno levaba tempo traballando para garantir a protección de camiños públicos e parcelas municipais afectadas polo paso de maquinaria pesada no caso de cortas e traballos forestais. As empresas encargadas destes labores terán que dar aviso previo ao Concello, quen se encargará de comprobar o estado inicial dos terreos, así como depositar unha fianza para asumir posibles danos. Fará que as empresas que vayan utilizar maquinaria de certo volume no monte para sacar as cortas de madeira, pois teña que realizar primeiro un aviso ao Concello de que se vai realizar esa actuación, co que poderemos de alguma maneira prever e ir tamén saber como é o estado actual e inicial da zona na que se vai traballar. Esa fianza, ese depósito previo, permitirá que se todo transcurre con normalidade e se retira a madeira e non se estraga o vial público, se devolve nun prazo dun mes despois de que se acabe a actuación, e se non funcionará como depósito de garantía para a calqueira problemática que poida surxir a partir da corta, pois poida financiar iso. A ordenanza establece tamén sancións, aínda que só en caso de incumprimento. O alcalde aclarou que se trata dunha medida preventiva e en ningún caso recadatoria, posto que quedan exentos os particulares que realicen traballos menores de poda ou desbroce. Pero basicamente unha ordenanza que ten un interese preventivo, non recadatorio, porque se non hai estragos non hai ningún tipo de ingreso para o Concello. É simplemente velar porque non se produzan afectacións a equipamentos viais ou bens públicos coas talas que se facían. E xa digo, tamén exclúe moitas actuacións que son de tipo particular, non estarían incluídas dentro desta ordenanza, estarían como até o de agora libres desa actuación, pero sí que, cando se trata de tipo industrial ou un certo volumen de actuación, sí que estarían incluídas para beneficio de todos.